As comunidades autónomas bañadas polo Cantábrico compartimos 2.429 kilómetros de costa. Nelas concéntrase o 62% da poboación traballadora do sector pesqueiro. Os institutos de seguridade e saúde laboral de Galicia, Asturias, Cantabria e Euskadi unímonos para desenvolver a guía de vigilancia da saúde no sector pesqueiro co obxectivo de mellorar a saúde de todas as persoas, homes e mulleres, tanto das que embarcan como das que se dedican a outras actividades no sector. Para lograr unha vigilancia específica da saúde, partimos do coñecemento dos postos de traballo e das persoas que os ocupan. E así, tras identificar os riscos aos que poden estar sometidas e elaborar as matrices de fases, tarefas, subtarefas e riscos, avaliámolos. E con todo iso, propoñémolo contido dos exames de saúde que nos proporcionan o coñecemento necesario para previr os riscos e promover a saúde das persoas que traballan no sector.